Dúas persoas detidas en Ribadumia, outras 5 en Pontevedra e 3 en Madrid. Este é o balance que polo de agora deixa esta nova operación antidroga na que as forzas da orde se fixeron con 650 kilos de cocaína. O dispositivo poñase en marcha esta mañá xusto ao mesmo tempo no que o delegado do Goberno en Galicia visitaba o concello de Vilagarcía. Sen avanzar detalles, Javier Losada xa deixaba entrever unha posible intervención policial. Pues unas cuestiones que evidentemente ni les voy a contar, pero que estamos haciendo. Posiblemente incluso hoy. Pero non vamos a dicirlas. Minutos despois, nesa mesma comparecencia, o delegado confirmaba ese operativo, aínda que volvía a xustificar o seu silencio. Por lo que le decía yo anteriormente, hay cosas que no se pueden comentar. Na imaxe están a ver a un dos prendidos en Ribadumia. A primeira hora desta tarde volvía a esta vivenda situada en Ponte Arnelas, onde acompañou as forzas da orde durante os rexistros practicados. Houbo tamén rexistros nesta outra vivenda, un chalé situado na avenida de Bos Aires en Pontevedra. A propiedade alugada aos agora prendidos estaría sendo empregada como almacén para a droga. De feito, sei que a boa parte da cocaína incautada estaba no seu interior. O operativo, que aínda continúa en marcha, está sendo coordinado polo Greco, o Grupo de Resposta Especial para o Crime Organizado da Policía Nacional, baixa a supervisión da Audiencia Nacional. Agárdase que nas vindeiras horas os 7 detidos en Ribadumia e Pontevedra sexan trasladados a Madrid. Ali terán que comparecer perante o xuíz que instrúe a causa.